Este é o estado no que quedaron algúns dos coches que esta pasada fin de semana sufriron diversos estragos. A policía local xa abriu unha investigación para dar co posible autor ou autores dos feitos. Todo apunta a unha falcatruada, a zona de Bandorrío na que se produciron os estragos e ademais onde se concentra a maior parte dos locais da movida nocturna na cidade, polo que os feitos poden estar relacionados. Hoxe a maioría dos vehículos que sufriron danos xa foran retirados da zona polos seus propietarios, pero aínda quedaba algún, no que podían verse as rodas picadas e os espellos retrovisores esnaquizados. De seguro que non lle fixo ningunha gracia ao seu propietario. O Grupo Municipal do BNG fíxose eco deste problema, que segundo eles se suma tamén aos roubos que afectan a negocios e a particulares, creando unha certa inseguridade na veciñanza. Para os nacionalistas, trátase dunha situación derivada da falla de efectivos tanto na Policía Local como na Policía Nacional. Por esta razón solicitaránlle ao Goberno local a convocatoria inmediata da Xunta de Seguridade Local e a Comisión Informativa de Mobilidade e Seguridade Cidadá para afrontar así os problemas que se rexistran na cidade e tomar medidas efectivas para garantir a seguranza de comercios, vivendas e particulares.